Facer da Rúa Progreso unha rúa de progreso. Con estas palabras resumiu o presidente da Xunta o obxectivo da actuación que porán en marcha nunha das principais vías de Sanxenxo. Esta tarde asinaron o convenio co Concello en medio de gran expectación. Humanizar a calle e devolver a calle aos seus propietarios. Os propietarios das rúas nun pobo sempre son os ciudadanos. É certo que os ciudadanos ten que facerse compatible cos vehículos, ten que facerse compatible cos servizos, as vivendas e, sobre todo, os baixos comerciais e aos comercios. Tras percorrer un treito da rúa Arranxar, Alberto Núñez Feijóo e Telmo Martín asinaron o convenio nun salón de plenos ateigado. O obxectivo da actuación na Rúa Progreso é, segundo explicaron, humanizala por completo para mellorar a calidade de vida de veciños e visitantes. Coas outras actuacións que está facendo a Xunta na PO 308 desde a Lanzada hasta a Granxa, tense que convertir no que ten que ser o gran boulevard de Sanxenxo, porque hai que recordar aquí que Sanxenxo é unha ciudad, é a terceira cidade de Galicia durante varios meses do ano. É unha ciudad lineal. E isto ten que ser unha calle, ten que deixar de ser unha carretera. Mellorar a seguridade, mellorar a accesibilidade supón ampliar as beirarrúas, supón facer as beirarrúas máis anchas, os aparcadoiros máis ordenados, máis xardíns, máis bancos, máis papeleiras. E, por último, que non é un tema menor, renovar o abastecemento, renovar os servizos. O Concello encargarase de licitar as obras, un proceso que agardan este rematado en xuño. O inicio non será ata outono e os traballos contan cun prazo de execución de 15 meses, aínda que a intención do Goberno local é reducilo para ter acabada a intervención para o verán de 2019. Ademais, destinaránse máis de 2,5 millóns de euros. O ano pasado, querido presidente, en Sanxenxo pernotaron casi 1 millón de persoas. E, polo tanto, eu creo que cando se invirte aquí é un orgullo tamén para un presidente porque está invirtindo para moito máis persoas de Galicia e tamén de fora de Galicia. Pode discutirse se 2,5 millóns de euros é moito diñeiro, a resposta é que sí que é moito diñeiro, pero tamén é certo de que estamos nun concello cos habitantes só durante o censo invernal. Estamos cun concello, insisto, que é a capital de Galicia durante 3 meses o ano. Segundo o acordado, a Xunta chegará ao 70% dos cartos, o 30% restantes sairá das arcas municipais. A asinatura do convenio tivo como son de fondo as protestas dos funcionarios de Xustiza, que se achegaron ata as portas do Concello de Sanxenxo para reclamar un cambio de postura da Xunta de Galicia que permita por fin a folga na que levan dende o mes de febreiro.